A cultura mariñeira foi a protagonista en Aguiño, onde se celebrou unha nova reunión do Comité Social da Arousalab. A Administración, sector pesqueiro e entidades ambientais uniron forzas para avanzar en novas accións de protección e posta en valor do mar. A xuntanza desenvolveuse en Aguiño no marco do proxecto europeo Atlantic Arctic Agora, co obxectivo de reforzar a colaboración entre os distintos axentes vencellados ao mar. Durante a reunión fíxose balance das actuacións dos últimos meses e presentouse un novo caderniño educativo para centros escolares, centrado na biodiversidade da ría, as artes de pesca tradicionais e o papel da xente do mar na conservación de recursos. A iniciativa, dotada en 70.000 euros a través dun convenio entre a Xunta de Galicia e Amicos, enmárcase no programa transnacional Agora. Coidar o noso entorno, coidar a nosa biodiversidade mariña, coidar os nosos fondos mariños e garantir a sustentabilidade do noso sector marítimo pesqueiro. É unha maneira de que precisamente haxa ese futuro. Non habría futuro se non conservamos eses fondos, se non conservamos a nosa biodiversidade. A xornada completouse cunha visita ás accións de restauración de fondos mariños no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, onde se están recuperando especies como gorgonias, laminarias e zostera, fundamentais para o equilibrio do ecosistema mariño. Levamos moitos anos, e xa varios anos, plantando todo o que son os nosos bosques mariños, os kelp forest, con laminarias, recuperando gorgonias, plantando zostera e, sobre todo, cunha parte moi importante, traballando ca xente do mar na concienciación e no compromiso, é dicir, a veces non só extraer, sino tamén coidar. Aquí, moi importante, é poñer en valor todo o que facemos. Dende o comité destacouse a importancia de colaboración entre sectores e o compromiso compartido coa sustentabilidade e co futuro da ría. Ao final, o que vamos a conseguir é que parte do que é o noso traballo, o sea, de que nós, ademais de que extraemos no mar, a nosa obrigación é manter o mar como nos lo deixaron os nosos antepasados, isto vennos moi ben. Agora o que vamos a ter estamos tendo uns encontros por medio de patrón maiores, alcaldes, investigadores, amigos, e ao mesmo tempo a Consellería da Mar, que tamén está sempre ao noso carón. Agradecer á directora tamén Ángeles de que estea aquí con nós para formar parte de que eu creo que é algo moi bo. Creo que vamos a ir a máis, a xente estáse concienciando máis, non só a nosa, sino toda a sociedade. A Arousalab consolídase así como un espazo de cooperación para protexer o mar, fortalecer o sector pesqueiro e poñer en valor a cultura mariñeira dunha das rías máis produtivas de Galicia.